non traías Cosas chungas. Cosas mequemeques, Sí. cosas chungas, cosas malas sobre a literatura. Libros mequemeque. No, trouxen unha pequena antoloxía de libros, pois, libros blasfemos, libros prohibidos, que seguro que todo o mundo, seguro que coñecedes algún libro que estivo baixo punto de mira. My Kampf. Sí, ese en Alemanha está prohibido. Fariña tamén. Bastante interesante. Sí, pero bueno, algún libro que estuvo baixo o punto de mira de algunha identidade, por exemplo, pode ser a Igrexa, ou cos gobernos e todo isto. Non sei se tes por aí algún exemplo rápido, logo xa me pono. Bueno, Fariña é o exemplo máis contemporáneo. Sí, eu refírome en todo. A Biblia. A Biblia, Bueno, eu sempre sí, claro, digo, claro, a non é Biblia. lectura obligatoria, non, pero pareceme moi interesante lela. Sí, sí. Bastante interesante. Sí, sí. Bueno, realmente cando se prohíbe un libro ou se lle pon algo encima, unha losa ou algo, sempre por algo interesante. Pero merece a eso pena. o que fase que a xente vai a querer lelo. Ou sí, É unha que chorrada. seguramente logres o efecto contrario cando prohíbes. Eu acórdome que en Estados Unidos prohibiran un libro que era múltiples maneiras de suicidarte. Ostras. Era, vas a prohibir un libro para suicidarse. É dicir, unha persoa que se queira suicidar Faino. vaise suicidar. O único que lle estás dando é ideas de como facelo. Ou unha realidade concreta tamén de... Pero prohibirlo realmente que esa persoa lea o libro non pode influir bastante pouco Bueno, na pode, decisión. claro, podes entender como que Habría que ler, podes habría que ver o estar libro. inducindo a... Sí, é Xa. delicado, pero bueno. É delicado, Eu non o pero, prohibiría, bueno. de primeiras non o prohibiría. Ou Non prohibir nada, xa partindo un de aí. libro, isto é un detalle así un pouco tal, pero tamén un libro que se prohibeu, super interesante, sobre como se relacionan sexoafectivamente os nenos, bueno, as cativas e os cativos en temperana idade, que me parece moi interesante. Que prohibiuse. Sí, non, bueno, non me acordo Hai ben un como libro, era o título, pero seguramente sí. non sexa este título, pero hai O Guardián do Centeo. Sí. Ah, sí, sí, sí. Creo que non era ese, ¿no? Pero No, bueno, no. De Salinger, ese libro. Porque apareceu en algunhas con algúns asasinos, non? Non só eso, senón que tamén foi un libro que se prohibiu porque falaba sin filtros da sexualidade adolescente. Claro. E no 50 e pouco que cando se publicou era un escándalo eso, e prohibiuse en moitos sitios de fora das librerías ese libro. Claro, que esa prohibición vai sempre con filtros e censura relacionadas co estado político probablemente no que nace ese libro. Sí, ademais, incluso a día de hoxe moitas veces aínda non se pon encima da mesa todo o tema da saúde mental dos adolescentes, a ansiedade que sufren moitas veces, todo eso aínda se está falando agora, e este home o falaba nos anos 50 e en vez de intentar ao palo o sepultaron, no? Como, no, este libro no. É que parecía que era un libro maldito, porque como algúns asasinos facían Sí. referencia a él, pues como que lle caíu San Benito, Pero ¿no? eso é un pouco tamén despois. Me dio la idea perfecta para saber Sí. cómo descuartizar ya. Non tiña nada que ver, pero... Por exemplo, outro libro que se prohibiu, non sei se o coñecedes, El amante de Lady Chatterley. No. Un libro, Sona moi ben, teño que un decir. libro publicado en 1928 de H. Lawrence, que é un libro que falaba nos anos 20, a finais dos anos 20, das relacións sexuais de forma moi explícita e casi sin ningún tipo de filtros. Que pasa, claro. Pero de forma elegante, ben escrito. Pornografía literaria. Sí, pero non rollo 50 sombras de Grey, que Claro, rollo morbo. No, ben escrito, ¿no? Sí, no la erótica del poder. No, claro, no ahora que... Claro, este libro evidente, ahora non hai ningún problema para ello, pero foi prohibido en un montón de países europeos. Non vai a ser que a xente explore a súa identidade sexual. E un último detalle que quería comentar, bueno, non sei canto tempo Sí. queda, quedan 3 máis, porque puxo no tarde o cronómetro, sinto moito, pero sabíades que Alicia no País das Maravillas estivo prohibido? Que va? Por onde? Ou en que países? Estivo en varios países europeos e porque se consideraba que era un libro demasiado subversivo para as mentes infantís e que tiña ideas perigosas. ¡Que le corten la cabeza! Claro, non sei que idea perigosa, fiarse dos gatos é unha idea perigosa, sabes? Porque del gato este que non sei Bueno, que... teño que dicir que o coello daba un pouco de ansiedade. Sí. Bueno, O sombrerero de palla este, tamén. O... Non fiarse de desconocidos, sabes? Como se chama? O este que facía... O sombrero de... No. No, que fumaba, era unha especie de... Ui. A que se volve mariposa ao final. Sí. Era como un Non verme sei co que agora. falaba, que un verme que estaba en riba dunhos hongos. Pero claro, eu creo que Alicia en el País de las Maravillas incita un pouco a consumir drogas. Opiáceos. Claro, o sea, Alicia está en un mundo de las maravillas, Pero explícame. eu acórdome de ver algún vídeo explicativo
de que Sí. esconde detrás Alicia, e a mellor sí que había mensaxes que Había eran cousitas. políticas e cousas así. Sí, Bueno, estaba claro, es que aí cada un fai o as da- súas pallas xa, mentais, vaya. O da Reina de Corazón, Sí. estas cousas. Había Claro. claro, entonces se interpretaba que eso, un neno iba a ser capaz de, sabes, de como que de todos esos secretos ou esas capas de cebola que había, pues descifrar todas esas historias. Bueno, meus pais prohibironme tamén ler un libro unha vez, teus e non pais? vale de nada. Sí. Que? Cal. Cando eu era chavalín, como estaba moi, bueno, metido así, que A me mí- molaba a política, Sí. sendo un teenager, prohibironme ler O sempre en Galiza, porque pensaban que iba a ser un terrorista. Joder. A ver. Pero esta historia para marcar, Sí. Carlos. A mí me Lino, e dixen, non é pa tanto, No, é dicir, claro, non- Resistencia Galega. Sí, Resistencia Galega non me chamou tampouco. Non quixeron colaborar. É un pouco de prohibir. A mí meus pais libros non me prohibiron, o único que me prohibiron é Localia a partir das 12. Pero Esa é bastante mítica, te digo que sí. Estaba distorsionado, non se vía nada. Mira, escoita, pero eu entreime fai pouco que La Bella Durmiente era un libro escrito a fai tropecentos anos que era erótico, ademais, e que falaba dunha violación moi heavy que se deixaba incluso de... Como é a xente que abusa das persoas en estados comatosos barra... Bueno, as mortas son necrófilos, non? sí. Vale. Hai un libro Bueno, tamén deso. pois creo que era que o protagonista violaba a Bella Durmiente nun estado comatoso e quedaba preñada duns xemelgos. O sea, isto é moi heavy. E Pero, por hostia, encima pero- facíase un relato erótico alrededor desa violación. Logo, eso chegou a nós como o conto que nós consumimos e que se siga a consumir a día de hoxe, que sigue sendo e tendo pois aí os seus restos machistas, non? É real isto. Isto é Guau. totalmente real e é moi fuerte e non estou contando nin a mitad de cousas que sucedían en este É que neste esos libro. libros eran moi chungos. Moi Pois Disney chungos. como que os bañou un pouco de colorinchos e cambiaron, pero sí, é Moi chungos, verdade. moi Dios, pero chungos. que fina liña separa un conto infantil do peor da alma humana, Sí, sí. Hostia. Hostia. Sí, é verdade. O Polo Pepe ten un trasfondo importante, Tamén. Bueno, hai máis, Madame Bovary tamén foi un libro prohibido, Madame o Código da Vinci en 2003, un dos máis recentes, pero bueno, non vou seguir por aí. Ña. Que busque a xente libros prohibidos e apareceránche libros mequemeques recomendados por Ah, aí. molaría, Tens que agora facer un blog. A día de Sí, hoxe- tiñamos sí, antes, na primeira tempada, eh, Miguel facía o blog dos Mequemeque. Sí, era Estaría guai. moito Eso hai que traballo. recuperalo. Eso Bueno, pobre. Hai que monetizalo de alguma forma. Que escribías aí cousas, non me acordo nin o que escribías. As túas seciosas que nunca podes facer no programa. No, escribía de videoxogos. De videoxogos, É non sei se verdad. tamén algo de literatura, pero De bueno. cine escribirías algo de que... cine. No, está claro do que me daba gana, porque Sí. xa que iba a facer totalmente desinteresado. Claro. Pero había xente que te seguía, Había xente que comentaba cousas. Sí, sí, Me- e que leía o rollo. decías ti que comentaban. Sí, sí, por porque eu redes. non Pero tiña- escoita, ti recomendas precisamente estos libros que acabas de decir, Sí. que son lecturas mequemeques. Pero lechelos para Serían poder recomendar. lecturas obligatorias Coño. mequemeques. Lecturas obligatorias el Necronomicon é unha lectura obligatoria Oh my mequemeque. god, eso sona fatal. Sí, son o moi de Necro. o Necromo, sí, bueno, este sobre conxuros e cousas destas do diablo, das sectas É e movidas. dicir, meigallos que están recopilados nun libro. E que pode ser que máis funcione. extenso que eso. A mí non me chungo esas No. cousas, Din que Xa. falar solo del xa trae mal augurio, así que Pois non fales. ya bueno, fala Sí, un sí, pouco. sí, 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 Solo sí, sí, sí. coqueteo co drama. Ese